A boa acollida deste tipo de actividades en anos anteriores e a alta demanda foron algunhas das razóns que levaron á Concellería de Turismo a amplialas. As xa habituais visitas guiadas e rutas de sendeirismo sumaránse este ano as visitas teatralizadas e as visitas patrimoniais, a cargo do artista Serafín Marcos e a Asociación Noia San Cosmeira, respectivamente. De fai 2 anos estamos a facer unha serie de actividades que ano a ano vamos mellorando. Este ano vamos ir casi a 30 actividades que vamos a facer xusto na época central, en ese xullo e agosto, que van a ser as visitas guiadas do casco histórico, todos os xoves e todos os venres do verán. Temos visitas teatralizadas con Serafín Marcos, donde, bueno, pues, digamos que el vestido de época nos traslada a un tempo contándonos un pouco da historia de Noia. Tamén temos visitas patrimoniais feitas por Noia San Cosmeira, onde vamos a ter unha actividade distinta que nunca se fixo, e que vamos a dar a oportunidade a que a xente conozca os distintos sitios patrimoniais de Noia, non? E tamén algo que funciona moi ben, que son as andainas, bueno, pues para visitantes que tamén nos visitan un pouco con ánimo de facer deporte, con ánimo de desconectar e descubrir sitios tan bonitos donde a natureza e o turismo é fundamental, non? Temos varias rutas, con unha ruta mar e montaña de 14 km, outra da aldea de Xei e outra que se chama Ruta Costa de Noia. Dende o Concello destacaron tamén que nos últimos anos se está a notar unha maior desestacionalización do turismo e cada vez son máis os visitantes que se achegan á localidade noutras épocas do ano, non só na época estival, de aí a necesidade de ampliar a oferta turística. Quixemos facer todas estas actividades porque sí estamos vendo que hai moitísima asistencia a elas, en moitas esgótanse enseguida porque xa están dende fai varios anos, e o que queremos é iso, que a xente sepa que pode vir a Noia, un sitio realmente turístico a visitar, e que pode disfrutar pois, de distintos aspectos destas rutas, non? As prazas serán limitadas a un máximo de 30 persoas para cada unha das actividades. As inscricións xa están abertas na oficina de turismo, situada nos baixos do edificio do casino.